así tratase de dunhos pregos que, que xa teñen moitos anos de feito eh, en principio iban a ser para dez anos eh, vamos polo quinto ano de prórroga eso quere decir que fai 15 anos que están funcionando unhos pregos donde a cidade en aquel momento pois pues, tiña outras características que non ten ahora, isto va a falar da extensión dos barrios novos que se fixeron e, polo tanto, eh, a limpeza é deficitaria, sí nos esperamos e eh, adquirimos ese compromiso para que en maio de 2020 esta cidade poda disfrutar dunhos pregos novos e, polo tanto, eh, bueno, o servicio de limpeza vexase mellorado, porque ten que ser así pois tamén para parques e xardíns. Si, de feito os pregos xa se están elaborando. Eh, tamén falamos dun contrato que en principio era por 4 anos, máis 2 de prórroga, estamos no segundo ano de prórroga e tamén polas circunstancias da nosa cidade, eh, o que falaba antes, son moitos os barrios novos, son moitas as extensións verdes que se ampliaron e é necesario facer unos pregos que con outras condicionantes, claro. Pois o da alumbrado, sí, corre máis presa porque eh, no mes de decembro vence o contrato. Sí que é certo que nos agora estamos traballando tamén nunhas subvencións que eh, bueno, son facilitadas polo Guidae. Houve unha primeira línea de subvencións fai tempo, pero tratábase dun crédito eh, a coste cero. Ahora non estamos a falar dun crédito, sino que estamos a falar dun, dunha subvención a fondo perdido, donde o 80% do proxecto pois será financiado polo IDAE. En eso estamos traballando. Este contrato rematou en maio deste ano, hai unos poucos días, e o que hai non é nin siquiera un contrato, ninguna prórroga, é un acordo entre a empresa, en este caso o concelleiro responsable, onde isto eh, se iba a alargar hasta o, en maio, mayo de 2020. E, polo tanto, tamén é algo que, bueno, urxe facelo e facelo ben, porque ahora mesmo non falamos nin de contrato nin de prórroga. Eso está descartado e e outras posibilidades que ahora non vou tampouco adiantar, pero desde logo eh, o modelo de, do goberno anterior está descartado, sí. <coughs>